pechería, porque imos coñecer un peixeiro da Coruña que vende a ser un dos protagonistas dunha campaña de Zara. Ele é Marcos Rabino, bons días. Hola, bons días. A ver se nos contas como pasa un de vender peixe a ser modelo. Bueno, eu creo que foi dunha forma moi, moi natural. Bueno, nos temos a sorte de que un dos directores creativos de Zara é cliente noso do mercado. Xa fai desde algún tempo, nos había falado de poder facer unha campaña que homenaxease un pouco non só a Pescado Rabina, senón a todos os oficios que forman parte da cultura galega. Aí arrancou esta campaña, a que estamos moi agradecidos e moi sorprendidos tamén pola repercusión que está a ter. Claro, e que ademais, cando che fixeron a proposta, che dixeron que podías levar a alguén máis, que creo que foi unha persoa moi especial contigo, non? Sí, o meu pai, claro. Non podía faltar, eu son a cuarta xeración dunha familia de peixeiros, e bueno, el para min é un referente, claro que o levamos. Estamos vendo de feito nas fotos, imagínome que logo toda a experiencia da sesión de fotos foi algo novedoso e bonito de vivir, non? Bueno, algo moi increíble, ti chegas ás localizacións, ves aos millores fotógrafos do mundo, aos millores modelos, entón te quedas un pouco impresionado e pensas que fago eu aquí, pero nese sentido estamos pois moi agradecidos a todo o grupo de Zara, non só por a calidade profesional, senón pola calidade humana, porque nos fixeron sentir un máis do set, do grupo, non? Da campaña. E imagino que bueno, moitos dos clientes do posto da praza despois che veñen falando das fotos, non? Jo, pois, o que te comentaba, non? Que pois sorprendidísimos da repercusión, levamos desde os xoves que as redes sociais, o WhatsApp, o teléfono non para de sonar, incluso clientes que temos amigos fora de Galiza, pois están a chamar e a enviar mensaxes. Pois moitísimas grazas por atendernos e contarnos esa experiencia, Marcos. Nada, gracias a vosotros.